Que tal saúdo? Serviocio seguirá a fronte das piscinas de Campolongo. A empresa encargarase da xestión do complexo durante os vindeiros 20 anos. De contado, afondamos. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A mesa de contratación do Concello de Pontevedra propuxo esta mañá a adxudicación á empresa Serviocio do proxecto de reforma do complexo deportivo das piscinas de Campolongo. Serviocio presentou unha oferta económica de 4,6 millóns de euros e un canon de 60.000 euros ao ano. O prazo de execución destes traballos será de 6 meses. A mesa de contratación do Concello de Pontevedra propuxo esta mañá a adxudicación á empresa Serviocio do proxecto de reforma do complexo deportivo Piscinas de Campolongo. Serviocio presentou unha oferta económica de 4,6 millóns de euros, ofrece unha reducción do 100% das tarifas sociais e dun 2,5% no resto de tarifas. Por último, en canto ao canon, a oferta de Serviocio tamén é superior porque oferta 60.000 euros anuais, non? Por tanto, a mesa considerou que é a mellor oferta para o Concello e, por tanto, se fixo a proposta de adxudicación á empresa Serviocio, que a continuación, é dicir, hai aproximadamente media hora, fixemos xunta de goberno extraordinaria para xa propoñer e requerir a documentación a Serviocio. Ademais da oferta económica, a empresa tamén propón maior horario de apertura da instalación sobre os mínimos exixidos polo Concello, que se resume nun maior horario de uso en época invernal. E tamén outra das cuestións é que amplía o horario da instalación no inverno de 7 menos cuarto da mañán a 11:30 da noite en horario continuado. E no verán tamén mantén os domingos pola mañán. Por tanto, tamén incrementa o número de horas de apertura. Outra das moitas melloras que inclúe a oferta de Serviocio, a actual adxudicataria, é un investimento de 400.000 euros para novo equipamento deportivo. Ademais, incrementarase o espazo deportivo das instalacións con máis salas, xa que desaparecen as pistas de squash e botase unha placa para completar o primeiro andar, entre outras ampliacións. Por tanto, creemos que é unha moi boa oferta para o Concello e que este contrato vai a significar na práctica unhas instalacións totalmente novas, porque non só é o feito de renovación de algunhas cousas, sino que tamén hai ampliación e tamén nas pistas, na parte superior, etc. Por tanto, vai a haber un antes e un despois, ou como se dice en linguaxe coloquial, van a ser unhas instalacións do trinque. O cronograma administrativo e de traballo terá que ser pactado coa empresa unha vez que se asine o contrato, pero que ten un prazo de un mes. Dende ese momento, deixará de ter vixencia a prórroga do contrato actual para entrar en vigor o novo. Dende a asinatura do contrato, a empresa terá un prazo de 40 días para presentar o proxecto de execución e o Concello arredor de 25 para informalo e completar os trámites administrativos. A execución da obra é de 6 meses, pero o inicio dos traballos terá que ser negociado coa empresa. O Concello de Pontevedra amosou nesta xornada o seu apoio ao Concello de Barro co fin de solventar os problemas de abastecemento de auga potable que durante o pasado verán obrigaron a abastecer a boa parte do Concello. Logo da proposta de Augas de Galicia, Pontevedra estaría disposta a que Barro fixera un bombeo dende Pontillón para resolver estes problemas. O Concello de Pontevedra mantén a mantendida o Concello de Barro para tratar de resolver os problemas de abastecemento de auga potable que durante o pasado verán obrigaron a abastecer a boa parte da poboación deste concello veciño con cisternas de auga depurada. Así o plasmaron esta mañá o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Loures, e o alcalde de Barro, Xosé Manuel Fernández Abraldes, nun encontro que mantiveron no Concello da Boa Vila. De todas maneiras, o alcalde de Barro, que falou con Augas de Galicia para ver cal era a solución para o futuro, nos pideu colaboración e algún tipo de orzamento para posibilitar a conexión do embalse do Pontillón con Barro, non? Para, en todo caso,
para un momento que fora necesario e, en todo caso, a medio e longo prazo, non? Se fixo un orzamento, que el esteno aí, e eu que quero transmitir é a máxima colaboración do Concello cos concellos veciños a todos os efectos, non? Sempre que sea posible, nos vamos a colaborar para dar servizos de calquer tipo, non? Logo de consultar con Augas de Galicia, o Concello de Barro trasladou a Pontevedra a posibilidade de facer unha captación propia dende Pontillón para facer fronte aos casos de seca. Sería unha captación duns 5 kilómetros ata o primeiro depósito principal de Barro e así poder estender o suministro por todo o Concello de Barro nun proxecto de medio a longo prazo. Bueno, ante esa situación de que a Augas de Galicia nos propoñía que nos suministráramos de todo Pontillón, pues o primeiro é ter unha interlocución co Concello de Pontevedra para ver a súa disposición para poder empezar a traballar sobre eso. Entón, eles se me encargaron aí un estudio económico, sería levar auga dentro do Pontillón hasta o depósito de cabeceira que temos nós, que é un depósito de reserva, que, bueno, pues son 4 km e pico, non chega a 5 km de canalización que había que facer. Habría que facer un bombeo importante e bueno, eso pues, sería un orzamento de alrededor de 360.000 euros. O apoio do Concello de Pontevedra é fundamental para Barro. Nós, saber desta disposición do Goberno Municipal de Pontevedra e destes plans que ten Augas de Galicia para que nos podamos garantizarnos ese suministro, pois sírvenos para empezar a traballar a medio plazo para ir buscando recursos, ir buscando a implicación tamén de Augas de Galicia en botarnos unha man en preparar todo este sistema de canalización e de bombeo para, pois, xa digo, se volven a vir anos duros como o ano pasado, pois non ter que recurrir a cisternas e facelo xa directamente desde o Pontillón e logo, pois, eso, que nos permitira ser máis ambiciosos a hora de chegar a máis veciños do Concello, non? Pontevedra valorou a execución dun bombeo e a canalización en 360.000 euros. A depuración da auga non entraría nese orzamento. Jacobo Moreira presentará a súa renuncia como concelleiro no vindeiro pleno da Corporación de Pontevedra, unha cita que terá lugar o luns 16 ás 11 da mañá. O BNG levará unha moción centrada na declaración de persoas non gratas aos membros de La Manada e Marea, entre outras, presentará unha moción centrada no escudo franquista que ten a Audiencia Provincial da cidade. O pleno ordinario do mes de xullo terá lugar o vindeiro luns 16 ás 11 da mañá no Teatro Principal. Unha cita onde Jacobo Moreira presentará a súa renuncia como concelleiro do Partido Popular. O novo concelleiro do PP tomará posesión do seu cargo no vindeiro pleno, que será previsiblemente xa en setembro, xa que en agosto non haberá. Outra cousa que falamos foi que en principio no mes de agosto non íbamos a facer pleno, porque a non ser que haxa algunha cuestión de tipo administrativo que sea necesario levar a pleno, entón o faríamos, porque bueno, coincidiría o pleno día 17, que o día Galicia Mártir, en plenas peregrinas, o anterior tampouco cadraba ben, porque tamén é a peregrina, bueno, é o día 10, bueno. E se houbera necesidade de facelo, pois faríamos. En todo caso, ao mellor adiantaríamos o pleno de setembro e facemos un pleno, pois non sei, ao mellor, en vez de facer o 14 que tocaba en setembro, vamos a facer o 7, que é un venres, e entón xa matamos. En relación ás mocións que se presentarán dende o BNG, levarán unha proposta centrada na declaración de persoas non grata aos membros de La Manada. Por lo tanto, nos queremos que se condenen como violadores. Outra cousa é que non hai unha condena por violación, entón ese concepto de condena por violación pode ser susceptible de que alguén pense ou poida recurrir a sentencia, incluso pedir responsabilidades penales ou económicas ou que sea, non? E entón, en ese sentido, vamos a intentar modificar o texto, deixando moi claro que queremos que haxa unha sentencia exemplarizante, porque creemos que, ademais, aparte de que se producen outras moitas violacións condenables exactamente igual, pero isto é un feito que ten unha trascendencia grande na medida en que é unha manada que vai, que fai cousas que debería ser unha sentencia exemplarizante para todo o mundo, non? Dende Marea Pontevedra levarán 3 mocións, unha delas centrada no escudo franquista que posúe a Audiencia Provincial. Nós temos unha posición favorable
A ver, eso é unha institución pública que ten un polo ali como o mundo e claro, non é de recibo, entón nós vamos a votar a favor, obviamente, que se retire e punto, pero tampouco non era nin conocedor, non era consciente disso. En todo caso, no que se refira ao Concello, nos fixemos todos os deberes xa hai moitos anos, de cambiar rúas, de cambiar tal, sacar todas as referencias a Franco, xamos todo... pero claro, de outras institucións ou de privados non temos competencia sobre eso, pero en todo caso aprobaremos a moción. Eu creo que vamos a aprobar prácticamente todas por unanimidade, supongo, non sei. Un pleno de Cidadáns levará unha moción conxunta con Marea centrada na publicación das sentenzas que afectan ao Concello, onde o PSOE presentará outras dúas mocións e onde o Partido Popular levará 3 proposicións. No marco do Plan Director para a Convivencia e Mellora dos Centros Educativos e as súas contornas, previuse que os axentes da comisaría manteñan contacto e traballen man a man cos pediatras da comarca de Pontevedra. Como primeira medida, o delegado de Participación Cidadá da Comisaría Local de Marín mantivo un encontro cos facultativos dos centros de saúde no transcurso do cales lle entregou un decálogo con consellos preventivos. Pacientes do Hospital de Día da área de Psiquiatría elaboran centos de abanicos de cores que venden a €1 para fins benéficos, unha iniciativa que serve como vía de rehabilitación dos usuarios. Este colectivo elaborou centos de coloridos abanicos no marco da campaña de verán Dache un respiro solidario. A sección segunda da Audiencia de Pontevedra sinalou para o vindeiro xoves 12 de xullo o xuízo contra un home acusado de agredir e abusar sexualmente as dúas fillas da súa parella cando eran menores de idade. A Fiscalía demanda 19 anos de cárcere, segundo o escrito da acusación. No momento dos feitos e ata novembro do 2016, este home convivía coa súa esposa no domicilio familiar en compañía das A 21ª edición do Campeonato Galego de Montaña xa quenta motores, unha cita que terá lugar este sábado 14, domingo 15 e que contará cun novo percorrido. Para este ano, dende a organización, decidiron recuperar o trazado tradicional de subida a Almorfrei. O recorrido é o antigo de hai moitos anos da subida a Almorfrei, a típica de sempre, que se ia a Pontevedra a Almorfrei sempre se fixo o parque todo en Pontevedra e despois se corre un cacho do percorrido pola parte de Cerdedo de Cotobade, pero todo o resto é do Concello de Pontevedra, incluso salida e o parque, todo iso é do Concello de Pontevedra. Algúnha cousa que queirades preguntar, porque isto é novo en todo, usamos a carretera nova, a ancha, porque dirá a xente, e como se vai por esa ancha? Pois sí, porque a xente, os pilotos en sí, lle gusta que este todo moi limpio e que este con vallado e todo eso, e facemos os trozos vellos. Hai 5 cachos vellos da antigua carretera da subida a Almorfrei que facemos 4 de izquierda e un de dereita. Os participantes percorrerán un total de 4.270 metros, sairán dende o campo da festa de Santa Lucía en Bora e a chegada será na Xesteira en Cerdedo, Cotobade, unha cita que contará con máis de 50 pilotos e que repartirá máis de 10.000 euros en premios. Dende a organización xa adiantaron que se porá especial atención na seguridade a raíz do tráxico accidente da pasada fin de semana. Para isto, dende a Escudería Pontevedra están a reforzar a seguridade. Con todo, debido ás características do terreo, a organización conta con que a meirande parte do público se sitúe en zonas altas e non pisen o trazado. Pois así chegamos ao remate deste Pontevedras desde hoxe. Segue a actualidade, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, en Facebook e Twitter. Vémonos mañá a partir das 9:30 con todas as noticias. Adeus. Tegal, venda e comercialización de todo tipo de telas e complementos. Venda ao público e profesionais, tanto o metro como o peso. Para o teu fogar, estores, panel xaponés, colchas, fundas nórdicas, confección a medida coa tela que elixas. Tegal en Pontevedra e en tegal.es.